2 anos despois, esta imaxe volve a Ribadumia. Esta mañá inaugurouse a 49ª edición da Festa do Tinto do Salnés, primeiro co corte de cinta, logo co brinde das autoridades e xa dende primeira hora con veciños e visitantes gozando do regreso da festa. E é que xa había ganas. Sí, moita, a verdad que sí. E polo que nos contan, o viño tan bo como sempre. Buísimo. Bo. O viño está moi bo, o que pasa é que dá moito traballo cosechalo, moitísimo. De sabor ben. Eu creo que é bo, por eso viñamos aquí, tes que probalo. E por suposto que o probamos e non son nós, tamén este alemán que visita estes días o Salnés e o que lle contaron da zona deste viño, xa todo un experto. Más intenso y no se puede beber tanto de este vino porque entonces estás borrachado. Unha festa ademais que gusta a pequenos e maiores. A verdade é que esta festa se pode divertir moita xente porque hai atracciones, a festa do viño tinto é moi famosa por aquí, por esta zona. E non é para menos porque ademais de viño, en Ribadumia estes días hai moito que facer. Tamén música e esgalla, onde por exemplo o combo encheu a praza. Ayer a noite xa había moita, e hoxe esperase tamén. O día fuerte mañán, claro. Porque mañá é o día grande da festa, ademais do xantar, coñeceremos os gañadores da cata. Mañán é cando sabemos o resultado final o gañador das variedades autóctonas e do viño tinto, e, por lo tanto, é un día moi especial. A parte do xantar oficial, que, bueno, hai moita xente que quere participar. O alcalde de Ribadumia celebra que neste 2022 a festa volva a ser o que foi, por diante unhas xornadas multitudinarias nas que se respira as ganas de troula. Despois de 2 anos de pandemia, recuperamos un pouco a normalidade, estamos a recuperar a normalidade, vemos a xente con moita alegría, moita ilusión, e a verdade é que dende o Concello de Ribadumia a todas as persoas que colaboraron, que colaboran e que fan posible esta festa, moitos agradecementos, porque sin eles pois isto sería bastante difícil, non? A Panorama, a Panamá, Lauca Band e un concerto de Roi Casal son parte dun programa festeiro co que Ribadumia por fin brinda de novo polo seu tinto.